Aquí é de onde saldría os 46 millóns de litros de captación de auga previstos por alta e por día. Colle 218 parcelas do concello de Agolada hasta chegar á ponte que divide Agolada con Santiso, que despois colle Pontecediago, Choarén, Bagazón e despois Palas. O 80% é concello de Santiso e, bueno, en algunha das parroquias que pasando polo medio das fincas dos gandeiros que van a quedar bastante prexudicados. Esta, a da captación, son 12 kilómetros, 12 e medio, e o dos vertidos son 8 e medio. Entre 20 e 21 kilómetros de tubaxes en total. E, bueno, con un montón de estacións de rebombeo intermedias, porque, bueno, que sería imposible bombeala desde aquí, que a diferencia de altitud e que as distancias. E aquí pasan por lado de Santiso. Desde logo é un concello moi afectado. O que é a factoría limita con Santiso e a afección a nós eu entendo que vai a ser moi forte, moi potente. Iso por unha banda, no relativo á fábrica. En canto á captación e á devolución tamén ao río desa auga xa tratada, pois máis aínda, porque boa parte dela discurre polo noso concello. Desengano porque, de principio, parecíanos ou ofrecíasenos outra cousa. Liocel, biofábrica, descarbonización, eran palabras que pululaban moito polo ambiente. A noticia era esa, non? Falábase dunha fábrica de biofibras, un novo modelo innovador, un cambio no modelo productivo, non? Que viña a rachar un pouquiño co modelo precisamente de Ence, que é o antecedente máis próximo, directo e similar que temos. Cal é a sorpresa cando nos damos conta que en moi pouco tempo se empezan a cerrar moitos detalles que non parecían guardar ningún tipo de similitude con ese anuncio inicial. Ahora, da verdade, atopámonos que é unha celulosa. Eu non coñezo ninguna celulosa que non contamine. A mí que mo digan. O que está claro é que eles de entrada teñen que demostrar que non van a incumprir e que non vai a empeorar o estado do río nin do encoro de Porto de Mouros. A ver que realmente os estudios que están no proxecto son moi simples e moitísimas veces non nos aclaran absolutamente nada. Os nosos estudios son de que eles detraen un 9 entre un 8,9 e un 9,2, todo depende dos anos que consideres de volumen do encoro, non? E eles dicen que van a detraer entre o 1 e o 2%. Cal é a diferencia que hai aí? Non están a ter en conta, sobre todo, os usos que hai augas arriba. Non se pode considerar o río como un elemento estático, hai que ter en conta cales son as oscilacións, cales son os usos que teñen esas augas, hai que recordar que son usos moi variados. Eles collen e dicen, na presa de Porto de Mouros temos este caudal que chega, que todo o caudal do río Ulla, desde augas arriba e todos os efluentes, chega hasta aquí, caudal natural, sin as detraccións de augas arriba. E despois collen e dicen, pois nada, temos estes usos. Temos o uso hidroeléctrico, temos un uso para abastecemento, aquicultura, quitan eses 4 usos que hai e claro, sobralle esa auga por todos os lados. E hai que contemplar eses usos, non se poden comprometer eses usos fronte a un uso industrial. Baixo ese paraugas tan potente do proxecto industrial estratégico, que non podería pasar en riba por consideracións de tipo ambiental. Na propia normativa que hai, di que os usos de abastecemento e ambientais teñen que prevalecer sobre os industriais, precisamente por eses efectos do cambio climático, desa combinación de temperatura e de menos cantidade de auga, pois levaríanos a que, ao mellor, está en risco o abastecemento de poboación. No plan de SAECA falase de que hai un 35% de poboacións que vai a ter un problema para ter abastecememento. Vamos a ter problema na Agolada, vamos a ter problemas en Arzúa. Non hai grandes reservorios de auga subterránea, é dicir, non hai
grandes acuíferos. Cando nos dicen, bueno, temos máis precipitación e temos menos risco de secas, pero a realidade é que sufrimos moito se non hai precipitación porque non hai grandes almacenaxes de auga subterránea. Os números son claros, collen 46.000, devolven 30.000, 16.000 evapórense, non? E eses outros 30.000 devólvenos con contaminación. Eles teñen que facer un estudio de que vai a pasar con eses contaminantes que botan. O sea, hai unha carga contaminante orgánica moi elevada, que se bota a 1,5 km do encoro de Porto de Mouros, que xa de por sí ten problemas de eutrofización. E os encoros de augas abaixo tamén. Esas bacterias que hai nos encoros, sobre todo cando hai esta eutrofización, que son produtoras de toxinas, de neurotoxinas normalmente, que afectan pois a seres vivos e ademais deso tamén van a afectar a cantidade de oxígeno que está disolto na auga. Que a nivel de emisións ao aire, a nivel de emisións do que aportarían esas augas supostamente tratadas que se verterían de novo ao río, é dicir, pódese concluir cos datos técnicos que publica a propia industria que eses vertidos van a poñer en risco tanto a nivel cuantitativo como cualitativo, un recurso tan importante como é o noso río, o río Ulla e a ría de Arousa, a que chega precisamente esas augas. Agora mesmo estamos nun momento moi delicado no que precisamente Europa está mirando a territorios como Galego e a sectores incluso como noso, o sector agrogandeiro, en tema de contaminación por nitratos, é dicir, de contaminacións derivadas de actividades económicas como neste caso é o noso sector. O realmente preocupante é que unha industria que pretende instalarse na nosa comunidade, que ademais o pretende facer, bueno, pois baixo eses criterios de sostenibilidade ambiental, social, con un impacto económico moi grande, en positivo, que trate un pouco de desviar a atención do impacto ambiental da súa actividade cara á actividade que estamos a facer ás poboacións que vivimos nesta comunidade. Non? Como se pode chegar a afirmar que o estado das augas é malo porque somos os gandeiros e as gandeiras os que estamos contribuindo a esa contaminación e que prácticamente se chegue a afirmar que esta actividade industrial vai mellorar a calidade das nosas augas. Eles van a soltar pois moitísima carga orgánica. Pero claro, que pasa? Que eles fixeron ese cálculo, analizaron cun programa que para nada demostran que se vai a diluir esa merda, con perdón, e que non vai a chegar cunha carga contaminante e que non vai a provocar unha contaminación no río, porque estamos a falar do río Ulla, antes do encoro de Porto de Mouros, que é un río que está en bo estado aínda. Por lo tanto, eu creo que non se pode caer en discursos baleiros que afasten o foco do realmente importante, que é a análise rigurosa, responsable dun proxecto que, dende o punto de vista técnico, non coincide cun modelo de desenvolvemento industrial sostible. Ahora mesmo estamos na zona do Pozo das Pías. O vertido en sí vai a estar máis ou menos de aquí a uns 200 metros, máis ou menos. É un río onde hai bastante fauna e flora. Atópase habitualmente bastantes patos e garzas. Isto, bueno, para nós ten un valor sentimental para toda a parroquia e para toda a zona moi grande, porque aquí foi onde aprendíamos a nadar cando éramos nenos, pois aprendemos a nadar todos. A xente desta parroquia e de outras parroquias de Baíña, de Agra, viñan aquí. Unha das partes que nos preocupa moitísimo a esta parroquia e as zonas máis cercanas é que a auga vai se verter, está no proxecto, a 27 grados. Cando aquí, pois, no inverno, pois, esta auga vai estar 6, 7, 8, 10 grados. A información que temos contrastada por técnicos é que ese contraste vai provocar unha nube de vapor de auga que vai levar moitos elementos químicos en suspensión e que vai a facer que toda esta zona, é dicir, non poidamos plantar absolutamente nada porque non vai queimar, é dicir, a famosa chuvia ácida ou o que aquí a xente maior, sobre todo, lle chama a peste. Para esta aldea en concreto é a sentencia de morte definitiva. A parte dos problemas de saúde, que xa sería o primeiro, temas sobre todo respiratorios, o que é en cosechas
podemos olvidarnos e ademais estamos advertidos por técnicos expertos no tema de que podemos olvidarnos de plantar calquer cousa, nin oliveiras, que tiñamos uns proxectos aquí de plantar oliveiras, nin patatas, nin horta, todo eso que nos olvidemos de. En vez de facernos eso para poder vivir dignamente do que fixeron as generacións anteriores, para aí non hai un céntimo e, en cambio, para este proxecto, pois hai o que faga falta. Eu non entendo como está aprobado pola Xunta, sabendo que desde abril hasta setiembre, nas épocas de sequía, é que, vamos, é Un 20% un 20%. É un río que habría que cuidar algo máis, que non sea o recurrente para estes tipo de empresas. As tuberías irán de aquí máis ou menos ao pasar o monte este, van a ir aí a uns 100 metros, a 200 metros. Por donde volva auga. Exactamente, a tubería a do vertido en sí, a tratada, a que din Contaminada. que a tratada é que chega justamente ao límite o legal. Poñen todo o límite, eles falan de que cumplen a normativa. Ao final, a autorización ambiental integrada é para que lles diga a administración o que poden verquer ou non poden verquer. Pero o caso é que realmente son como uns límites. E agora, cando lle vai a decir a administración en plan de, a ver, isto non o podes soltar, vas a ter que soltar menos. Despois veñen as multas, pero xa unha vez que a industria este ubicada. Eu creo que odian o río Ulla e que desprecian a xente desta parte do concello. Sí, sí, Porque sí. para o que nos Sí, básicamente. precisamos non hai nada, e bueno, pues queremos destruir a estes carballos, estas obreiras, que é parte da vida da xente de aquí de toda a Era historia. que mira, unes isto, unes eólicos, unes as carreteras estas polas que chegastes hasta aquí. Non arreglaron fai, non sei, eu que desde que son así algo adulto, macho, non, que teño xa meus anos, Algúna delas non lle tocaron desde o ano 2003. Bueno, pois aí está. Aquí está, que estamos atacados por todos lados. Un parque eólico que van a poñer aquí ao lado, ahora isto, o sea, atacados polo aire, auga e terra. O sea, Que non se acordan de nós para nada máis que para jodernos. E este é o proxecto para plantar esta finca, máis unhas 50 ou 60 na parte da riba do camiño. Sería para 700, 800 oliveiras. Pero sempre que non nos las joda alto, e lóxicamente, porque senón, pues, para que nos las festire dentro dun par de anos, pues non vamos a nin facer inversión, nin pasar traballos para despois levar disgustos. Estamos no sitio que se chama Ponte do Muiño e este é o regato da Baíña que desemboca no Ulla, 50 metros máis arriba onde vai o vertido das augas residuales de Altri. É un regato que, bueno, cando éramos nenos e viñamos por aquí cas vacas, vías as troitas, incluso temos collido troitas facendo algunha seca nalgunha tosta pequena destas que había de rego dos prados. Non? Consideramos que aquí, por exemplo, hai un número moi importante de muiños que se podría recuperar para facer a recuperación da troita autóctona, que nos parece que sería un modo de vida moito mellor co tema de contaminación. Eso por unha banda, no aspecto medioambiental, pero no aspecto socioeconómico ou laboral, que era outra pata na que tiñamos depositadas moitas esperanzas. Tamén un desengano, porque pasamos de falar de postos de traballo ás galla, de partir de 2.500 directos, ahora empezar a baixar a cifra cada vez máis. Ahora a propia fábrica fala de 500, que eu creo que ni siquiera van a ser 500. Que din que é moi bon para isto porque trae moito, pero a ver, trae moito posto de traballo, pero que o posto de traballo non vai a ser daqui, van a ser traballos cualificados que a xente probablemente daqui non os tiña preparada. E despois, bueno, pues sí, habrá algún traballiño pequeno, pero non é o que van a decir deses postos de traballo, eso é imposible. Creo que se van a perder máis postos a nivel de ecoloxía, de agricultura ecolóxica ou gandeiría que se van a crear. Gandeira
de profesión. Son a segunda xeración a fronte deste proxecto, un proxecto familiar, no que facemos agricultura e gandería ecolóxica dende hai 20 anos. Está pasando acá, son moi curiosas. Bismuta, esa pinta da 5114. Bueno, hai un pouco de todo. Seguimos a utilizar dous pilares fundamentais de defensa a ultranza deste proxecto industrial que sabemos a día de hoxe que non teñen esa firmeza, como son a creación de emprego e o impacto económico no territorio. Non serve porque son cifras que levan bailando anos, desde os 4.000 primeiros postos de traballo que logo descenderon a 2.000, 2.500, que ahora se converteron en 500 e incluso menos, pero que é un balance que non ten en conta cantos empregos se poden chegar a destruir no territorio se realmente se chegase a instalar o proxecto onde está concebido. Finca Bioseco, aquela finca que se ve un pasto polo medio dos pinos. E aquí en línea recta estamos entre 6 e 7 kilómetros. É dicir, zona crítica total da emisión de gases, que se considera zona crítica hasta os 10 kilómetros, cando hai inversión térmica e que se produce esa imaxe típica que se ve nas cidades da boina da contaminación. Que non ten sentido. Claro, que sabemos, que faga un estudio socioeconómico do que está pasando realmente agora na comarca, non? Somos unha cooperativa de plantas medicinales, de recuperación de plantas medicinais, que levamos aquí pois 23 anos. Hasta agora fixemos unha marca a Ulloa precisamente por eso, pola dedicados á produción ecolóxica, que somos nós e moitos máis que están aquí producindo, entón estamos moi recoñecidas, non? E eso vende tamén a marca, comarca da Ulloa. Se chega a surdir eso, que seremos que non, pois sería todo o contrario, sería pois antipublicidade total. Estamos a 2 kilómetros da celulosa, vamos a ter todos os componentes do aire, incluso podemos chegar a ter contaminación por acuíferos, e entonces, pues, bueno, temos que coller as maletas e marchar. Non vamos a ter ningún sello ecolóxico, calquera de vós que teñades unha celulosa como un Pontevedra, quen vai a comer ou tomar algo que está pegado? Por outro lado, pois están os lácteos. A xente toda que vive do camiño, pois con todo o turismo. Pretenden desviar o camiño de Santiago, o sea, vamos a ver, non mova os marcos, pero movemos o camiño. Quen vai a ir ao balneario Río Pambre con isto todo contaminado? Está ben que se poda desarrollar algún tipo de fábrica, non digo que non, pero que se sea na liña de que permitamos a convivencia con nosos proxectos que estamos vivindo, hasta que xerando emprego e traballando. Non queremos pensar no peor. Queremos seguir pensando no escenario que temos, non? E medrar no sentido no que vamos, non? Hacia a preservar pois, a Galicia rural, a Galicia verde, ou ese tipo de turismo tamén, pois, un turismo sostible, non? Bueno, pois, queremos pensar ese o futuro que tiñamos en mente, que siga ese futuro, non? E seguir creando máis redes e fortalecernos as empresas que xa estamos e incluso crear novas. Estamos en Santa María de Pidre, que es una parroquia de Palas de Rey. Llevamos aquí 32 años, empezamos con una casa en ruinas y hoy tenemos una casa de turismo rural. Es una zona muy viva, aquí hay un colectivo de gente muy inquieta, gente que apuesta, gente que inicia, muchísima gente formada, orgullosos de donde vivimos, y es que no nos cabe en la cabeza, es un despropósito, esto no es un proyecto estratégico, esto es una estrategia de poner un proyecto, no cabe en este sitio. Estamos enclavados en un entorno natural privilegiado, la gran mayoría de nuestro público es del Camino de Santiago, perdería todo su encanto. Me parece un atentado grandísimo contra el Camino de Santiago. Todo el mundo tenemos unas necesidades de trabajadores tremendas. Hay más trabajo que trabajadores. Aquí ya tenemos trabajo. Y si vamos a poner trabajo, pues vamos a poner otro tipo de trabajo, ¿no? Que nos metan outro tipo de industria, que non sean industrias pesadas. Non se está prestando atención ás necesidades do territorio. Que necesitamos un desenvolvemento industrial sostible para o interior, para valorizar as nosas producións, para valorizar o noso traballo. Iso é innegable. Que ese modelo é un modelo que plantea Altri ou similar? Non. É dicir, eso é un erro que implica que non se coñece o territorio, cales son as súas necesidades e cales son as solucións para procurar un futuro para os sectores económicos que agora mesmo se ubican nesta comarca, na comarca máis afectada. Lo único que estamos viendo es un incremento de plantaciones de eucaliptos totalmente y de cortas de eucaliptos, que en las pistas donde nosotros vivimos, lo único que nos encontramos son camiones de gran tonelaje cargando eucaliptos, destrozándonos las pistas y sufriéndolo todos los días. Porque o eucalipto xa non temos abondo aquí, eso despois vai ser un desmadre, o sea,
que non teñen outras cousas mellores que facer. Creo que nos están ultraxando a paisaxe totalmente, vai botar isto todo contaminado, vai quedar un cheiro como hai en Pontevedra, como hai na Vía de Luarca, e para a vida que tiñamos aquí moi tranquila, pois vai ser un trastorno total. A información que teñen os veciños basicamente é a que se é publicada e é a que temos nós como Concello. Para eles, para os propios afectados, é insuficiente. Non saben que pode derivarse desa afección que lles queda aí, non? O proxecto, dende o momento en que é declarado un proxecto industrial estratégico, un PIE, o Concello non é quen para de alguma maneira tentar de paralizarlo ou tentar de corrixir cousas. Que nos queda? Bueno, basicamente informar a xente, informarnos nós mesmos previamente e que pensemos entre todos se iso é o que nós queremos ou non. Eu agora mesmo teño claro que non é o que queremos a maioría dos que vivimos aquí e entonces vamos a pelear coas armas que temos para que nos instale aquí esta fábrica. Temos que paralo, non hai alternativa, é dicir, o futuro da Ulloa non pode contemplar unha megacelulosa no corazón de Galicia. Non cumple con requisitos ambientais, a día de hoxe sabémolo, e non vamos a caer na demagoxia que se está utilizando estes días de que lle estamos pedindo a unha administración que non faga o seu traballo. Non, estamos lle pedindo que faga o seu traballo, que saque a luz e canto antes mellor, porque se tuvemos que ter nosa capacidade de desglosar o proxecto para poder proceder a formular alegacións en tan pouco tempo, creo que agora mesmo a maquinaria administrativa ten que estar traballando a contrarreloxo para dar a coñecer canto antes as conclusións que extrae da análise dese proxecto. E iso sí que se pode exixir, porque a nos exixíronlo. E dende o punto de vista social e económico, o único que se está facendo é utilizando titulares e un discurso de progreso que choca frontalmente coa realidade socioeconómica da zona afectada, da zona máis afectada e de toda a zona que hai augas abaixo. Eu direi e digo sempre, eu tive a sorte de nacer nesta comarca, eso non se elixe. E é unha comarca da que me sinto especialmente orgullosa porque somos capaces de facer comunidade. A chegada desta información, deste proxecto, supuxo reforzar ese vínculo de comunidade, na que realmente sentimos que temos un obxectivo común. Hai moitas sensibilidades dentro deste movimento veciñal, desta gran comunidade, pero todos temos unha motivación común e un obxectivo común, e que entendemos que este proxecto non é bo para a comarca, non é bo para Galicia, e que, polo tanto, a nosa oposición a ele é frontal e decidida. Un, dos, tres,